Boa tarde, é unha alegría hoxe para mí estar cá de novo nesta sala que é onde comenzamos a facer as actividades da Nova Acrópole há uns 12 anos máis ou menos cá en Lisboa. Naquel momento falei de Fernando Pessoa e da súa poesía e hoxe vamos a abordar outra personaxe moito importante que é Mahatma Gandhi. Esta actividade está dentro dun contexto de muitas actividades que estamos a facer en todos os centros da Nova Acrópole en Portugal. Creo que son aproximadamente unas 14 actividades que se van a realizar na conmemoración dos 150 anos do seu nascimento e está tamén dentro dun contexto das actividades que realiza a Organización Internacional Nova Acrópole prácticamente en todo o mundo a sugerencia ou como iniciativa do director da Nova Acrópole na India. Ele o profesor Jaron Barsilai. Ele fez un evento moito importante, o propio Dalai Lama enviou unhas palabras en relación con ese evento e para agradecer todo o que significou Gandhi para ele. E en unha reunión internacional que tivemos nos convidou a todos os países que quisésemos en participar nesta homenaxe, con o cual estamos a falar que se está a facer homenaxe a Gandhi pois aproximadamente, non en todos evidentemente, mas pelo menos en 200 ou 300 lugares, 250 ou 300 lugares do mundo nestas mesmas datas. É importante, é un recoñecimento de gratidão moito importante. O título que escollí para esta actividade en concreto, porque temos outras nas outras sedes da Nova Acrópole con outros temas, é sobre Gandhi e os ideais da India antiga. A personaxe de Gandhi é unha personaxe que está, aínda que temos coñecimento histórico prácticamente de todo o que se sucedeu, porque é moito próximo a nós e porque a súa vida foi aberta desde o inicio, mas é verdade que tamén acompaña unha carga emocional moito grande, ou seja, un fluxo emocional, teve un impacto moito grande nas conciencias a partir dos anos 30 máis ou menos e se foi extendendo até o filme de David Attenborough nos anos 80, finais, onde foi unha especie como de grande homenaxe cinematográfico e aí non digo que historia e mitos se misturen porque están moito diferenciados, mas se consideramos o mito todo a veste emocional que acompaña os factos históricos, encontrámonos unha veste emocional moito grande. O sea, o impacto que el gerou nas conciencias da súa xente va moito máis alén da historia da India e podemos falar que, en certo modo, son os seus discípulos, de modo indirecto, o propio Dalai Lama, que, por certo, teve un soño e ele comenta que sempre admirou a personaxe, mas que, nun momento dado, teve un soño que ele considerou máis do que un soño, onde ele instruía sobre unha serie de coisas ao Dalai Lama. Até Martin Luther King con as súas dereitas a luta pelos dereitos dos negros en Estados Unidos, o propio Nelson Mandela en Sudáfrica escolleu os métodos da non violencia, da desobediencia civil no inicio, depois adoptou tácticas máis violentas porque non funcionaba como ele quería, mas sempre foi un baluarte, unha columna moral e un exemplo continuo na súa vida e na súa actitud perante os outros e perante a luta pelos dereitos dos negros en Sudáfrica. E vamos a encontrar moitas personaxes que foron herdeiros desta filosofía de dizer aquelo que é recto, aquelo que é verdadeiro, é permanente, é real. A palabra satya, o movimento que ele gerou, que é o satyagrahi, significa a perseveranza forte na verdade. Para ele, para Gandhi, o importante era a verdade, ou seja, o que é verdade. Sí, ele diferencia filosóficamente en verdade absoluta e verdade relativa, e diz que sempre que estamos traballando con asuntos humanos, traballamos con verdades relativas, mas que en todo caso, cando a alma recoñece unha verdade, aínda que sea reflectida no espello da súa propia conciencia, esa verdade se converte no superior, é o verdadeiro credo, o credo da verdade, non o credo dunha religión ou outra. Para ele a religión era a verdade e servir aos outros.
E ele o diz moitas veces, a miña religión é servir aos outros. O que hoxe chamaríamos o voluntariado continuo de servicio aos outros. E a verdade é fundamental. Entón, este facto de que as persoas, por aquilo que é verdade, luten non de forma violenta, que iso é a grande revolución, quasi sin precedentes, quasi, porque sempre há precedente na historia de todo, mas quasi sin precedentes na historia, poder lutar, pues como facía David Turó, ¿no? con a súa desobediencia civil, e dizer, esto non é justo, e se non é justo, non voy a ser cómplice desta injustiza. O sea, non por outra cosa, mas non voy a ser cómplice, non que quiera facer chantalle psicológico a você, non que sella un brazo de ferro con as institucións, é que eu non posso aceitar isto, non está na miña conciencia aceitar este trato ou esta injustiza. Porque Gandhi moitas veces expresou, por exemplo, na famosa obra dos meus encontros a súa vida, miñas experiencias con a verdade, que non podemos aceitar aquilo que é injusto. El chegaba moito máis alén, el chegaba a non lutar pelas injusticias que se facían a ele, mas lutar pelas injusticias que se facían aos outros. Moitas veces foi agredido, foi batido, foi insultado, e cando as autoridades dicían para procesar ao culpado, ele dicía, non, eu teño un voto, ele dicía, teño un voto que teño feito perante mí mesmo de non procesar a ninguén porque me agreda. Mas outra coisa é, se unha cosa é injusta e está a afectar aos outros, se son injustos con ele, aceita e deixa pasar. Mas se son injustos con nosotros, eso ya non podía aceitar. Entón, isto de porse frente as injusticias, que é como un mar, ¿no? Porque nos vivimos, o ser humano, con a condición natural do seu egoísmo, neste mundo manifestado, neste mundo de malla, ¿no? Como diría o propio Gandhi, si as injusticias forman parte da esencia da nosa animalidade. E como o ser humano ten elementos materiais, emocionais inferiores, animais, en definitiva, pues encontrar a justiza perfecta, ou pelo menos ser fiel a aquilo que consideramos realmente válido, é moito difícil. E ele teve a coragem de crear unha metodoloxía que depois foi usada por outros países, por outros revolucionarios pacíficos, de enfrentar as injusticias, non aceitar as injusticias. E esa é a quinta esencia, digamos, da súa filosofía. En certo modo, o grande ideal, vamos a falar agora dos outros ideais, mas o grande ideal de Gandhi, que por certo non gostaba nada que fose chamado Mahatma, porque él era verdadeiramente humilde, e él escribe que cada vez que usan ese nome, él fica envergoñado, porque él sabe que está na procura da verdade, que a imagen de Mahatma é considerada como aquel que ya chegou a iluminação, e él está na procura, e que o grande anseio da súa alma é chegar a estar face a face con Deus, ou a luz, ou a verdade suprema, mas que él lo que quiere máis do que iso, porque sabe que iso é imposible, es convertirse no pó que todos pisan para aproximarse a esa verdade ou aproximarse a esa justiza. O sea, él é humilde de corazón e nótase de forma vibrante en cada unha das páginas, en cada un dos exemplos, en toda a trayectoria da súa vida, que son factos na súa resistencia pasiva verdadeiramente heroicos, realmente pasiva e activa, verdadeiramente heroicos. Entón, o ideal supremo para Gandhi, que é un dos ideais da India, e especialmente dentro da tradición jainista, a súa mãe pertencía a unha religión que misturaba o jainismo con unha religión sincrética, mas que tiña moito de jainismo, e se há un principio fundamental na religión jainista é a non violencia, o ahimsa, que é o facto de non exercer violencia sobre ningún ser vivo. Isto levan os jainistas, algúns o levan até o extremo de ir núos pela rúa, pela India, e levar unha especie como de lenzo para non tragar bacterias ou cualquier cousa semellante, non pelo dano que posan facer as bacterias a ele, sino pelo dano que podan facer ele aos seres vivos, ás bacterias. O propio Gandhi diz que é imposible non exercer violencia sobre ningún ser vivo, porque é evidente. O sea, se temos unha ferida, os nosos leucocitos van a lutar a morte contra os agresores.
mas que dentro do posible e dentro do que é absolutamente imposible, porque a vida vive da morte, unha lei da natureza, tentase levar ao máximo non facer dano a ninguén. Ese principio que aparece tamén no budismo de amor por todos os seres vivos e o sentido de cortesía, de delicadeza, de evitar dano a ningún ser vivo, no jainismo elevado até os limites e é practicado verdadeiramente. Entón, ben sella por influencia da súa mãe ou non, porque el foi chegando ás conviccións por sí propio, ainda que aprendió de todos, mas foi chegando por sí propio, e el ya de joven o convirtió en un principio da súa vida e que depois o quise estender a toda a comunidade, aos ran que dirigía e aos propios satyagrahis que estaban con el. Porque os votos que tiñan os satyagrahis, ou pelo menos os que estaban no asran, os que seguían a súa comunidade e os seus principios eran a obediencia, eran votos tipo monacais. Era obediencia, a pobreza, a caridade e o servicio continuo aos outros. E non ter absolutamente, non é pobreza de ter pouco, non é pobreza de non ter absolutamente nada, non poder aceptar ningún presente, non poder, o sea, estar ao servicio continuamente dos outros, para poder ayudar nas súas dores, nos seus sufrimentos. E outro dos votos que está na súa orden, entre aspas, vamos a chamar, era precisamente non ser dano a ningún ser vivo. Pelo menos de maneira consciente, porque por veces sin querer podemos facer, mas de maneira consciente. Este ideal é un ideal que cando va acompañado da luz do corazón, como sucede en Gandhi, porque pode ser tamén un ideal de absoluta indiferencia. Non faço dano ao ser vivo, mas non me importa non ser vivo en nada. Mas non era o caso. Ele en moitas discusións que tiña na súa juventude e que falaba destes temas e teve conversas que aparecen no libro moito interesantes con cristãos, con protestantes. Ele dicía, é amor por todos os seres vivos, non é só evitar facer dano. Evitar facer dano é a expresao do amor por todo o que vive, por todo o que sufre, por todo o que luta neste mundo de ilusão e de purificación. Entón, ese é o supremo ideal, a non violencia fundamentada no amor. É un amor que é un respeto continuo aos outros. É increíble cando se lee a obra de Gandhi. Eu queria dizer que a mí esta personaxe me produz durante un tempo reaccións opostas, porque, por un lado, desde a perspectiva sociopolítica, todo o que sucedió na India, en certo modo, e ele propio va a falar de que se sentía culpado de isto, eu non sabía iso, mas o que sucedió na India e depois a catástrofe o genocidio real entre musulmanes e hinduistas que levou a morte a centenares de miles de persoas cando se dividiu India-Pakistán, aínda que Gandhi era totalmente contrario a iso, lutou con todas as súas forzas no Congreso indiano, en todas as partes, e asistiu aínda nos lugares onde había conflicto e había violencia para intentar acalmar os ánimos, que non conseguía, pois estaban demasiado exacerbados. Mas, aínda que ele era contrario, foi quasi unha consecuencia lógica do que sucedió cando se retirou, neste caso, o poder que gobernaba, que era o poder inglés, e esa retirada tan violenta que quizás se podría ter feito de forma de grau a de grau, tentando evitar o que sucedió, levou a unha conmoción, unha verdadeira conmoción da sociedade que gerou unha onda de violencia brutal, que o propio Gandhi sufrió muitísimo, até fez un jejum de moitos días para tentar paralizar un jejum que non era un chantaje psicológico, un jejum era unha forma de armarse espiritualmente e de poder orar. Ele daba muitísima importancia á oración e muitísima importancia non só á oración de un, sino ás orações colectivas para tentar por un pouco de paz no corazón de estes povos que tiñan convivido máis ou menos pacíficamente durante séculos con os seus máis e os seus menos, mas que no momento que surge a oportunidade de facer unha India que en principio se quería que fose común, Gandhi quería que fose común, pois había partidos nacionalistas asociados á religión que non querían de ninguna maneira. E un dos principios de Gandhi, que era precisamente
a paz e ao amor e ao encontro e a concordia entre todos os seres humanos, que é un dos principios da Nova Acrópole, pero a propia dignidade do ser humano, quer dizer, máis alén das creenças que teñamos, somos por natureza seres humanos e nesa natureza esencial há un principio de irmandad. E temos que procurar os elementos que unen, non os elementos que separan. E se nunha familia, o lógico sería, se nunha familia resulta, como na miña propia, ¿no?, que teño irmãos que son de diferentes religións, eu non sou de ninguna religión, sou filósofo, mas un é budista e outro é de tal, e outro é cristão, mas pois, se somos irmãos, pois entendemos que cada persoa procura a verdade da súa maneira. E sí, a verdade estará en todas partes e en ninguna, ¿no? A persoa que diga que posúe a verdade absoluta, en fin, eso sí que son perigosos. Porque a verdade absoluta existe, mas que seamos nós os profetas únicos desa verdade absoluta, ben, eso é máis difícil de aceitar. Entón, o que quería Gandhi era unha unión fraternal, un principio, claro, que él extendía até o tratamento aos intocáveis, aos parias, na sociedade, para que son persoas, que son seres humanos. O sea, él foi educado nun sistema de castas. Él sufrió moito a persecución da súa propia casta, dos banianos, a cual pertencía. Sufrió porque cuando fue a Inglaterra, a casta dicía que non podía, en fin, estaban sometidos a tantos rituais e a tantas prohibições e a tantos tabúes que no momento que se saíse da India significaba que non te daban licenza. E él foi a pedir licenza cuando era joven para estudiar Direito na India e dixeron que daban, porque él ia a comer carne e él fez un juramento de que non ia comer carne, fez ante a súa mãe, que fez jurar iso e que non ia ter relación con as mulleres, ele estaba ya casado, ni a beber alcohol. Bueno, mas esos son tres prohibiciones que él respetó, mas pertencer a casta e estar fora do seu país era imposible, eran tantísimas. Só facto de ter relación e ter na mesma casa unha persoa que fose considerada impura pela casta a cual pertencía e todos os estrangeros eran considerados mlexas, o sea, eran impuros, estrangeros bárbaros impuros, ya significaba expulsado. Mas él non teve ningún problema, quer dizer, no... E depois él va a aceitar no seu propio ashram e con moitas dificultades que teve que enfrentar a gente que eran parias, que son seres humanos, e esa catalogação, eso a que corresponde verdadeiramente. E ele foi muito aberto no facto de poder trabalhar todos juntos independentemente de quais fossem pois, os pensamentos, as religiões, as castas, os níveis socioeconómicos. Ele se consideraba ele lo dice varias veces, dice, eu sento un auténtico amor pelos pobres. O sea, un desejo fervoroso de poder ayudar como posa a todas as persoas que sufren e en concreto aos desamparados da sociedade, aos pobres, ou aos que sufren, ¿no?, aos que ten doenzas, e ele vai demostrar ao longo de toda a súa vida ser un voluntario, mas dos voluntarios excelsos. Quase se podría configurar un ideario do perfecto voluntario siguiendo verdadeiramente o que ele facía prácticamente desde que era joven. E na Inglaterra, e depois na Sudáfrica, e depois na India, ayudando primeiro el sozinho, depois na guerra dos Boers ayudando en tarefas de enfermería, e depois na Primeira Guerra Mundial o mesmo, e ainda armando toda unha especie como de exército da Cruz Vermella para poder ayudar a gente, ayudar tanto aos de un bando como aos de outro bando, que eso tamén era curioso, na guerra contra os zulúes, non era unha guerra, unos encontros violentos que tiveron os ingleses con os zulúes, foi chamado e él a súa tarefa se dedicou, dado que os que estaban feridos eran os zulús, pues curar aos feridos zulús, non curar aos outros, porque os outros non tiñan ningún deles ningún problemas. Entón, esta visao é unha visao sublime, divina. Quizás o difícil sella que todas as persoas sean capaces de liberarse de todos os seus preconceitos, de toda a súa historia, de todas as súas vestes de crenzas, porque eso é extremamente difícil. Non podemos viver completamente liberados do pasado, aínda que sería un soño velo tentar.
Ele proprio, e depois na entre aspas lenda negra que se fase del, moito atacado por isto, cando consideraba e defendió a vida e as condições dos indianos en Suráfrica, el faz comentarios sobre os negros de Suráfrica que son un pouco duros, ¿no? E aínda el defende que, en fin, os indianos e os ingleses no fundo son da mesma raza indo-ariana e que os negros de Suráfrica, en fin, que son super primitivos e que non poden ser confundidos eles con... O sea, ele propio é víctima da súa historia. Ninguén está libre da súa historia. Pensen que nos principios do século XX y heredero de un neodarwinismo, se generó una corriente fortísima de racismo en todo el mundo. O sea, no podemos cesar os ollos a eso. En Estados Unidos había tácticas, o sea, no conocemos las atrocidades dos nazis y de otros povos que hicieron atrocidades y genocidios, mas geralmente no es muy conocido que en Estados Unidos, 10 años antes da Segunda Guerra Mundial, había técnicas o había leyes que obrigaban a esterilizar a los inmigrantes que estaban dentro de la lista de los povos indeseados. O sea, decían, usted puede entrar en Estados Unidos, mas con la condición de que no va a tener descendencia. Y eran sometidos a esterilización. Y esas leyes no se fala mucho de ellas, mas fueron esterilizados centenares de miles de personas. Y eso 10 años antes de la Segunda Guerra Mundial. Y eso fue o producto monstruoso de levar a filosofía da biología, do darwinismo, o sea, do que Darwin tiña aportado, eso se foi introduciendo foi permeando todos os niveis da sociedade e se considerou como totalmente lógico, mas prácticamente en todos os países do mundo. Totalmente lógico que a raza máis forte primaba sobre a máis fraca e a máis fraca tiña, pues, finalmente ia ser exterminada de forma natural porque a outra era máis forte. Y eso vamos a ver prácticamente en todos los países. Estaba en Europa, estaba en Estados Unidos y evidentemente en las colonias de Europa, en África, estaba también. Quer dizer, y él no era aleio totalmente en su juventud a esto de pensar que no se podía comparar a los indianos con los negros de Sudáfrica. De facto, a poco tiempo derribaron una estatua que tenían elevado a Gandhi, no sé en qué país, hay unos jornais, que había una estatua a Gandhi y fue tirada porque él no faló ben dos negros. Más si cualquier persona te hubiese dicho a él, quizás ya cuando tenía 50 o 60 años, pero que se deduce de su obra y do libro y do que él fez, y te hubiese dicho que por qué nos trató así, él tería endereitado para la verdad. Porque él era una persona que aínda que era inflexible cuando consideraba una cosa certa, totalmente inflexible, mas estaba sempre aberto o sea, tiña a mente aberta para ver de forma justa. Y muchas veces fue recriminado por cosas que él no tenía considerado y él dice, tienes razón, esto no es justo. Y en el momento que él decía, esto no es justo, mudaba o esto no es verdad de esta manera, por lo tanto no es justo, y mudaba a su conducta. O sea que pegar una frase que dice en un artigo, en un libro escrito, pues cuando tenía 25 años y dentro do que estar dentro do amnios, ¿no? Da corrente propia do século que era racista, o sea, o mundo era extremadamente racista después da Segunda Guerra Mundial. Y después en algún sitio ainda continuar. Mas era además por principio, o sea, no era só por aversado aquello que é diferente de nós, era por principio porque se pensaba que a evolución estaba justificada no poder da lido máis forte sobre o máis fraco e que eso supuña a extinción progresiva do máis fraco. E eso era extendido por casi todos os ideólogos do mundo. Os que se salvaron foron as joyas, ¿no? As pérolas. E ele propio mudou, de facto, cuando él aceita os intocáveis e cuando acepta a cualquier de cualquier raza que pudiese aproximarse. Ben, ese é un dos ideais. O ideal de Ahimsa é o ideal superior de todos eles. Outro ideal para él fundamental, os ideais na India antiga, que facer unha pequena justificación ou fundamentación, se falaba de que existían 4 ideais asociados ás diferentes edades da vida. Entón, o joven primeiro era regido pelo ideal do Dharma, porque o que él tiña que encontrar era a verdade. O Dharma significa, bueno, máis que a verdade, significa a lei, ¿no? A lei, natureza, deber,
religião. Há muitas traduções para este termo, mas ele aí como expressado da verdade. A verdade propriamente dita seria mais bem satya. Sat, o ser, não? Aquilo que irradia do ser, que é sat. Essa procura da disciplina, do autodomínio, da aprendizagem, ou seja, da procura do dever ser, da procura do conhecimento da natureza, do conhecimento da lei, que o ideal era o que determinava o degrau inicial da vida do jovem. Quando o jovem já tinha passado um período de formação, que segundo o livro das leis do Manu, o Manavadharma Sastra, variava segundo o tipo de almas, e as almas eram muito grandes, o processo de formação tinha que ser mais duradouro, porque atingiam degraus de consciência e de conhecimento muito mais importantes. Se era menos, menos. Mas depois, em certo modo, depois de entrar no conhecimento e na espiritualidade, porque o Dharma era a procura também do ser interior, se tinha que essa força ou esse espírito tinha que ir em direção ao mundo. Para as verdades encontradas e vividas e toda a força espiritual encontrada nos mundos ideais, estou a falar desde a perspectiva ideal, evidentemente, tal e como se soñou quizá nos primeiros tempos, esa força, e o propio Gandhi expresa muito bem na sua obra, esa força, como ele diz, quando era jovem, diz, toda a força, todas as conquistas que teño feito con as miñas lecturas no mundo do espírito, porque lío muitísimo e con lecturas moito ben cuidadas, diz, se converteron na maturidade nunha forza viva ao servizo dos outros. Entón, aí a alma, depois de perseverar a lei, o deber ser, e os ventos do espírito, e bañarse neles e despertar neles como alma viva, pois agora leva toda esa forza para transformar o mundo, para embelezar o mundo, para dignificar o mundo. Porque o mundo é o que facemos del, non? O mundo, aínda que nos aparece como algo aleio, no fundo o mundo é o que é o ser humano, porque ha reflexado o ser humano fora dele. Entón, esa etapa tiña como dúas fases. Por un lado era o encontro do amor. Entón, o ideal era kama. Kama é a procura do amor. Mas do amor en todos os sentidos. Ainda nós estamos formados na tradición judeo-cristá e há moitos temas que son tabúes para nós, a pesar de que o pasamos do tabú ao antitabú, mas na visao indiana pues, vas a estar no mundo, despertamos arrasado con a natureza, as potencias vitais, a capacidade de amar, a capacidade de ter casal, pues agora se coñece o amor. Entón, pues, é un momento onde se descubre, digamos, os prazeres da vida, mas os prazeres que están dentro da lei, evidentemente, e dentro do Dharma. E o ideal é a conquista dese prazer, mas ese prazer que te leva a sentir que estás vivo no verdadeiro lugar da vida e que encontras todo aquilo que te faz sorrir a alma e o corpo, porque a mentalidade, as alegrías da alma se expresan nas alegrías do corpo. E os propios prazeres do corpo son a sombra das alegrías da alma. A propia percepción da beleza é unha alegría da alma, e depois o desejo e o prazer, no sentido que eles daban ao termo, pois sería a sombra natural. Nós, en certo modo, quisimos cortar ao ser humano a sombra, mas é imposible cortar esa sombra. O sea, detrás do amor ven o desejo. O problema é que moitas veces ven o desejo sin amor. En certo modo, o que querían estes textos antigos é facer ver que todo desejo sexual, estea falando, en todos os sentidos das palabras, ten que ser a sombra natural creada pelo amor das almas. É o amor o que gera o desejo, mas ese desejo acompaña naturalmente o amor. E o outro é unha aberração, é unha depravação, é unha... En fin, é abrir a caixa de Pandora para que esa energía atómica sexual se derrame por todos os recintos máis oscuros que van a activar todos os poderes máis oscuros do egoísmo e da alma humana. Esa é un pouco a mentalidade que el tiña. Entón, dentro da mentalidade de Kama, el desenvolvió, pois, el se casou moito joven, porque na súa casta se casaban, como ainda sucede na India, en algunas ocasións, moitos jovens. El se casou con 12 anos. Ainda estaba na escola cando se casou, e como ele era, por natureza, unha persoa con moitísimas apetencias sexuais, ele o dixe, non sou eu quen o dixe, ele o dixe unha vez, que ele era... Porque
Primero que no era capaz de atender na escola, porque estaba pensando o momento que ia retornar a casa para voltar con a súa amada de 13 anos. Pois ele tiña 13 anos tamén. 13, 14 anos. E que non era capaz de ter concentración en nada, que estaba obsesionado. Depois que despertou unos ciúmes desesperantes, porque claro, é que va acompañado un do outro. E que estaba continuamente, e además exercía a súa autoridade como marido, que naquela época a mentalidade india é o marido o señor total da vida da muller. Depois ele non va a concordar neso, mas, e o dis, ¿no? Con sus más ou sus menos, mas eso era o propio da época e do lugar. E ele, en certo modo, se sentía prisionero dese furor sexual, porque crecía e crecía e crecía e crecía. Depois ele va a ter un drama que va a contar como o grande pecado da súa vida, un duplo pecado, que ele tiña un auténtico fervor en cuidar aos doentes e en ter piedad para con os pais. Ele ficou moito impresionado de crianza, por unha representación teatral dun heroi, dun santo e dun rei, de dúas personaxes diferentes indianos, que a virtud principal era a piedad con os pais. O concepto de piedad, o concepto romano, estaba asociado sempre aos pais e aos deuses. Non é o mesmo concepto que nós temos agora na nosa civilización occidental. E todo que fose piedad para con os pais era algo que o levaba até o limite. E ele estaba, cando saía da escola, estaba sempre, e ainda moitas veces fugia da escola para poder atender a seu pai que estaba doente e precisaba masajes, precisaba atenções, e ele quería estar perto dele. Mas o pai foi empeorando e pouco antes de morrer, poucas horas antes de morrer, e sin ele saber que ia morrer nese mismo día, chegou o tío a sustituir ao pai. O tío a sustituir a ele no cuidado do pai. E ele se acusaba a si propio, pues que non se tería 16, 17 anos, de estar pensando en cuándo iba a ser sustituido para poder ter relacións sexuais con a súa esposa, e estaba desesperadamente imaginando. Por un lado, tiña a alma piadosísima para cuidar aos doentes, e máis en concreto a seu pai, e por outro lado, pues, a besta, ¿no? A besta do furor luxurioso que quería o seu alimento. Entón, el foi a ter o seu alimento e se enterou poucas horas depois que o pai morreu, e aí eso para ele foi unha facada, porque foi para ele un duplo pecado. Ele va a tentar recrear outro dos ideais da India antiga, mas que estaba reservado aos poucos. Estaba reservado aos discípulos cando estaban na etapa do Dharma, só nesa etapa, que era a castidade, o voto de Brahmachari. O voto de Brahmachari é chegar a ver a muller como unha compañera, mas non ter máis relación sexual con ela e ir no mundo como compañeros. Non como irmán, mas como compañeros de vida. El falou con a súa esposa, evidentemente, e pidió licenza. A esposa, isto foi con 36 anos, mas ele levaban ya 20 anos de aventuras. E a esposa dice que non tiña ningún problema, e el tentou varias veces, non consiguió, mas finalmente consiguió. Mas claro, esa é unha conquista difícil, unha conquista extremamente difícil. Para os jovens, na India antiga, estaba feito como unha obrigación, porque o joven no proceso de formación, e máis se é unha formación para a alma, non é unha formación cultural, mas unha formación para modelar ou para tratar a alma como se fose unha pedra preciosa e ir encontrando as súas facetas, pois prácticamente na India antiga, até que non terminaba o proceso de formación do joven, non se entraba do Dharma ao Kama, se ficaba no Dharma até que se terminaba o período. Iso se pasaba ao segundo ideal, que é o ideal da procura do prazer, depois. Entón, no Dharma, nese período da juventude, existía o voto do Brahmachari, quer dizer, unha das condições do discípulo. Mas depois se entraba ao mundo. Mas en medio do mundo, en medio de toda a actividade pública, en medio de todos os compromisos e todas as forzas emocionais e psicológicas, todas as tensões que arrastran todas as... Eso, o que significa estar no mundo, é un voto extremamente difícil. Quizás un dos problemas de Gandhi, segundo a miña reflexión, é que el pensaba que todo aquilo que ele conseguía facer con un enorme esforzo de vontade, porque ele tiña unha vontade de aço, os outros podían facer. Non podían facer, tiñan que facer. Aí já se pasa a un degrau un pouco
delicado, porque él después va a exigir ese mismo voto a toda la gente que estaba alrededor de él. Y quizás es un dos problemas de Gandhi, es que o que él experimentaba con él propio y obtenía resultados, exigía, o sea, defendía con un ardor de guerreiro en el campo de batalla, y casi no exigía, mas convencía a gente, o si dependían de él directamente, exigía. Con lo cual, claro, eso podía llegar a unas posiciones de cierta intransigencia. Él va a tener después problemas con o fillo máis vello, porque fue educado de una forma que él después reyitó. Y eso generó problemas y escribió un libro en contra de él, fue un drama. Y la educación de este joven fue un desastre y fiz cosas terribles y no vamos a hablar ahora de eso. Mas quizás ese sea aquello que yo conseguí, yo experimenté, y lo mismo con todo tipo de dietas. O sea, si él hacía una dieta no ya vegetariana, sino algo que sería ahora vegana, y no solo vegana, sería más do que vegana, sería, no sé, debe haber otro nivel ainda superior. Y toda la gente tenía que hacer, y él quizás tuvo problemas de salud con estos excesos, porque él consigo propio era terrible. O sea, se tenía que hacer cualquier tipo de voto de purificación, de prueba de voluntad sobre el cuerpo, él le hacía até o limite. Y después las consecuencias es que después quizás él estaba con problemas de salud durante 4 o 5 meses o un año y todo el mundo allí era en torno de él. Mas él era así, o sea, él procuraba a verdad y cuando encontraba defendía, vamos, como guerrero no campo de batalla. Esa es o ideal do Dharma, en este caso sería o ideal de Satya, a procura da verdade. A verdade, como ele diz, a verdade é como o diamante de dura e ao mesmo tempo é eterna como o botón, o rebento dunha, o botón dícese dunha flor, unha flor cando está en botón. Ben, o ideal do Kama, él o sustituyó pelo ideal do Brahmachari. E esteve prácticamente con o ideal de Brahmachari toda a súa vida. No entanto, él soube disfrutar de todo o que son as alegrías da vida, mas nunca refirió personalmente, mas tentou sempre que a súa alegría fose só cuando se pudese dar alegría a todos os que o rodeaban. Eso foi un principio da súa vida. E se há un elemento que o acompañou durante toda a súa vida é que teve unha enorme facilidade para crear vínculos de amizade, grandes vínculos de amizade. Cuando se lee esta obra, que en fin, é densa, e se ve o índice final con todos os nomes de todas as persoas que entraban pela súa casa, que saían da casa, mas desde que esteve en Sudáfrica, a súa casa estaba aberta a todo o mundo, falaba de todo tipo de temas con todo o mundo, creaba vínculos de agradecimiento con todo o mundo. Cuando había unha serie de cristianos que querían, y por un lado, e despois protestantes, que querían que entrasen a súa religión, mas facían proselitismo de forma con moita amizade, e él mantiña sempre esa amizade. O sea, estar sempre en relación armónica con todo o mundo, ainda que despois, sendo fiel a seus principios, tivese que entrar en enfrentamento con algúns, mas en principio con toda a gente estar en boas relacións. Eso é verdadeiramente espantoso. Quizás sea pelo su signo natal do su mapa astral, que ele era balanza, ¿no? Os balanzas están a ben con todos, ou queren estar a ben con todo o mundo. Mas claro, sendo él como era, unha alma gigante, un Mahatma, eso levaba, todo o que él facía o levaba até o grande extremo. O sea, estar en paz con todos, encontrar a justiza, propio de balanza tamén, encontrar o equilibrio, a armonía e tentar ter unha relación armónica con todas as persoas. Eso, eu voy a incluir eso dentro do Kama, porque eso tamén son alegrías e prazeres da vida. O terceiro ideal que aparece na India antiga é o Artha. Artha se traduz como riqueza e máis ou menos o que significa que a persoa que se disciplinou, se autodominou, aprendeu e depois entrou en contacto con as flores da vida, mas agora entra na etapa das responsabilidades. Entón, a Artha é estar no mundo poderosa e satisfactoriamente. Non poderosa porque exerce o poder destruidor sobre os outros, mas porque sabes encontrar poderosamente o teu lugar. O sea, encontrar o teu lugar de responsabilidades, de vida, e facer, evidentemente, todo máis en relación con o Dharma. Él, nos primeros momentos que esteve en Sudáfrica, un dos primeros discursos que él dio, porque él era compulsivamente tímido,
o primer discurso que él dio entre abogados, ele dice: eu consigo, e algún gracioso abogado dice: pois, você já concebeu 3 veces e ainda non nació nada, está ainda grávido, o que? Ele era moito tímido. Mas ele propio a defender que esa timidez foi para ele un escudo. Curioso. Porque o facto de ser tan tímido o fez valorizar, por un lado, as persoas que non son tímidas tenden a falar, quizás demais. As persoas tímidas son máis observadoras, son máis atentas. O sea, ser extremamente receptivo ao que os outros dicen, falan, a ouvir o que os outros dicen. Por un lado. E por outro lado, el diz que ese escudo da timidez se forjou aprendendo a valorizar o peso das palabras. O sea, él dicía que rara vez saía da súa boca ou da súa pluma aquilo que non tivese meditado moito severamente que ia dizer ou que ia a escribir. O sea, non se deixaba levar pela paisao retórica, e ainda que ele quise estudar retórica estando en Inglaterra para ser un caballero inglés, durou un mes nada máis. Despois él quería aprender a danzar, aprender a tocar o violino e aprender retórica. Mas en 2 meses se deu cuenta que era unha estupidez, que él porque tiña que imitar a ninguén, que tiña que facer aquilo que surgiese da súa natureza, que non tiña por que converterse nun caballero inglés. Ele era un caballero pela súa propia natureza. Ben, este ideal de Arta é saber estar na vida, saber asumir responsabilidades, mas sendo fiel á verdade. E el teve problema, como dicía antes, o tentou que os comerciantes de Suráfrica que levaban unha dupla vida. Por un lado era a vida do comercio, onde se podía mentir e dice, vamos, que o natural era mentir, e se entendía que formaba parte das regras do xogo, e por outro lado unha vida religiosa na procura da verdade espiritual. E o primer discurso que él fez ya como discurso foi a estes mercadores, que os reunió a todos os que eran indianos de Natal, creo que era, e diz que eso non se podía ser así. Que dice, a persoa ten que facer no comercio o que é os seus principios interiores. O sea, non se pode ter principios espirituais de ser fiéis á verdade, de ser honestos, de ser coherentes, de ser íntegros, de ser virtuosos, e depois se fecha a porta, se sae do templo e agora as regras dos xogos son estas e soy un animal na floresta, porque os outros son animais tamén. E os tentou convencer de que eso era un impedimento gravísimo para a armonía, para o convivio, para establecer realmente unha sociedade, para poder estar todos juntos, o sea, para o que ia facer na sociedade. E é que na India antiga se dicía que aquilo que tú viveste na etapa do Dharma, o sea, esas verdades, esos ideais que tú viveste, agora ten que ser as banderas da tua vida. O sea, tens que expresar todas esos ideais ou esas forzas espirituais na tua sao. Ten que haber unha grande coherencia e ten que haber unha integridade, porque senón a sociedade non existe directamente. O sea, o cancro da sociedade é a mentira. O sea, o cancro da sociedade é a mentira que leva a perda de confianza. O sea, cando todos mentes, en quen confías? Cando non investigación científica a un 30% de posibilidade de que se teña mentido, como saíron nas publicacións farmacéuticas e saíron en varios jornais, saíron artigos desta natureza, unha directora dunha revista de médica que dicía o 25% dos traballos son falsos. O 25%, eso que tú dices, quizás sea máis ainda. E entón, como podemos confiar? Como podemos confiar nos políticos? Como podemos confiar na familia? Como podemos confiar nos nosos compañeros? Como podemos confiar en ninguén? E cando se perde a confianza, se perde todo. Porque o que mantén unha sociedade son os vínculos humanos. E os vínculos son vínculos de corazón a corazón, non son vínculos de fígado a fígado. O sea, son vínculos da nosa natureza humana que debe procurar eliminar de sí aquilo que é deshonesto, aquilo que é mentira. Ese foi un principio da vida que levou ate os seus máximos fundamentos. E ele diz que na súa vida ele non mintió. O sea, e levaba o facto de non entrar nun xogo perigoso ou entrar en lugares onde finalmente vas a ter que o ser mentiroso ou deshonesto ou ser cómplice da deshonestidade, que quase o mesmo, e ele tentou sair deses lugares. Ben, então, o Arta é encontrar o teu lugar no mundo, adquirir riquezas
Porque as riquezas na India antiga non son considerados que ven do diabo. Se as riquezas ven de forma legítima, de acordo ao deber, de acordo á honra, de acordo ao bon facer, o sea, se como dis Mafalda, non faces a tua fortuna da fariña dos osos dos demás, o sea, que están explorados os que dependen de ti, até que saia fariña e esa fariña faces o tu pan, se o faces, non sei, do tu traballo, o sea, na mentalidade, non na mentalidade americana, porque a mentalidade americana os limites están un pouco vagos. Non, a mentalidade indiana é se cumples o deber na sociedade, se cumples o deber con nosotros, se creas armonía, desa armonía surge un poder, é o poder da unión, o poder da unidade. O sea, a unidade tiene un poder terrible. O sea, cuando vean la diferencia que existe entre una bacteria sosiña o una ameba solitaria y un organismo superior, como un animal o un ser humano. O sea, las capacidades que tienen. Una bacteria que tiene que hacer todo sosiña, una ameba, tiene que crear perniñas, pseudópodos, tiene que hacerse un estómago dentro, o sea, tiene que hacer todo. O un neuronio de un ser humano que está totalmente especializado en conducir impulsos nervosos. Y no se tiene que dedicar a nada más que a conducir impulsos nervosos. Y claro, así se permite a conciencia, o pensamento, a imaginación y todos os poderes da alma humana. Então, o poder que dá a unión e a armonía, eso, e a unidade, porque a armonía leva a unidade, eso é o grande poder, é o poder imbatível. E eso que ele ensinaba unha vez e outra vez e outra vez. Ben, ese é o ideal de Artha. Existe un tratado dentro dos sastras indianos, que é o Artha Sastra, que indica precisamente pues, como asumir as responsabilidades no mundo e como gerar riquezas de forma moral, legítima, natural, bela e útil para os outros. Porque quizás Gandhi, cuando se preocupó y ainda quis facer da India una gigantesca fábrica, no fábrica porque era humano, era manual, atelier textil, un gigantesco atelier textil, até o punto de que él dice de pôr a roca na bandeira. O sea, inicialmente na bandeira na India agora está a roda de Ashoka, a roda do emperador, a roda da lei, ¿no? Porque Ashoka se convertiu ao budismo depois da batalla de Kalinga. Mas o que quería pôr Gandhi era unha roca como centro da bandeira. Só que, claro, Nehru, que tiña unha visa política moito diferente de Gandhi, e Nehru dixía, Gandhi é moito bona seta, mas moito mal político, diz de roca nada, aquí o que vai é a roda de Ashoka, é o símbolo da roda do mundo, da roda da historia, da roda do tempo, da roda da lei, ¿no? Eso de da roca, Nehru non gostou demasiado. Mas él o que quería, na realidad, era facer sair da pobreza a todo o mundo. O problema é que, segundo a miña reflexión, o problema é que él quería facer, e era un dos seus ideais tamén, facer da India totalmente independente. O cual me parece moito ben, porque se a dependencia te gera outras dependencias, o sea, se a dependencia te gera sumisao ou te gera subyugasao, ou te gera, pues eso, entrar nunha carrera desenfreada para bueno, que estamos a vivir agora, a otros chefes de Estado que, en cierto modo, traballaron con este principio. Para bien, para mal, como sea. O propio Salazar, dos principios. A independencia total de Portugal en todo. E o propio Franco, por exemplo. Mas claro, geraron islas. O sea, ficou completamente isolado. O propio Franco, antes de morrer, el propio dice, este sistema no funciona de ninguna manera. Mas eu non posso mudar, já estou a punto de morrer, ten que vir outros a mudar. E ele fez todo o posible para facer unha boa transición democrática. E se evitou, prácticamente non hubo derramamento de sangue, cando se pasou a transición se mudou completamente a forma de goberno, porque estaba isolado do mundo, completamente. Entón, sí, él quería iso, unha India totalmente independente. Para que fose totalmente independente, pois tiña que ser, que é outro dos elementos do carácter, non dos ideais, do carácter de Gandhi, totalmente ascética. Él quería unha India das setas. Se imaginen, 200 millóns de ascetas.
Mas eso é, quizás, eso é o soño do futuro, quizás, ¿no? Todo o mundo a setas, todos en comunión con Deus, ¿no? O soño de Jorge Luis Borges, ¿no? Cuando fala de estos sabios que viven eternamente. Eso é muito difícil. De facto, Nehru e todo o Congreso indiano se afastou rapidamente de esas doctrinas e ele levaba eso a efecto no seu Ashram. Ainda en Sudáfrica, cando tiveron que trasladar a imprenta da cidade onde estaba un ashram que fez a Quinta Tolstói, fez en homenaxe ao Tolstói, que tiña relación epistolar con él e aprendeu, era un dos seus mestres espirituais, o grande escritor ruso. Él quería, non só quería, consiguió que por qué vamos a ter que ter motor, si eso pode ser movido por persoas. O sea, si poden facer as persoas, por que temos que ter un motor? Claro, o impresor, imaginen, dicía, mas que está você a dizer? Mas o convenció, consiguió convencer, porque hubo problemas de que no había electricidad y no había motor, o motor estragó y fue esa experiencia de por allá a mover una roda para que se moviese a máquina de imprimir y se ven trabajando pues como burros, imaginen los burros que tiran de una nora, pues igual, mas eso para él era bueno, porque decía, así no dependemos, en este caso, do combustible, no dependemos de nada. A energía química é producida pelo propio alimento do corpo humano e depois eso levou a súas ranas. O sea, eso que para él era independencia total, só se pode ser libre cando se é totalmente independente. É verdade, mas toda verdade ten un contexto, un encuadramento, e esa independencia, moitas veces todos os experimentos textis que ele fez, había un millonario que estaba detrás e dicía, vocês non imaginan o caro que resultan os fatos que se facen as persoas que vivían no ashram, porque as persoas que vivían no ashram tiñan como voto estar 1 hora e media, tiñan todos que aprender a traballar con a roca, todos, e tiñan que estar como mínimo 1 hora e media facendo as súas propias vestes. Mas para facer eso había que facer moitas coisas de compras de materiais. En definitiva, retroceder 3 séculos era caro. O sea, eso non é tan fácil. E há un comentario que faz un dos patrocinadores de todo este fenómeno que dicía, a gente non sabe o que costa cada un dos fatos que leva. É 10 veces ou 100 veces máis caro do que se fose, non pelo esforzo de facer, mas por todo o que levaba, todo o que levaba implicado. Entón, claro, querer facer unha India entera das setas, más das setas, con o voto de Brahmachari, de gente que se facía as súas propias vestes, quizás eso fose excesivo. E quizás eso, máis que un ideal, fose un elemento do seu carácter que convirtió quasi nun principio e, claro, elevado a teu extremo, puede ser unha coisa perigosa, como de non usar medicamentos. Él se obstinaba en non usar de ninguna manera medicamentos. Tenía que ser todo en base a argila, en base a tratamientos de agua, hidroterapia y a través do jejun. Mas ele propio conta que non dis directamente, mas se ve que hubo gente que debió morrer por seguir as súas experiencias. De sair completamente fora até o punto de perda do bon senso até o extremo. E ele propio, ao final, dice, eu cometí un erro. Por veces é necesario a medicina occidental, por veces. E a súa propia muller, que morreu cando ele estaba prisionero, os dois estaban prisioneros, non aplicou tratamentos que quizás podían ter salvado. E ele propio, pues, chegou un momento onde vio que estaba a morrer non me lembro de que doença era, e era simplemente por aplicar unas inyecciones y se acababa o problema. Quer dizer, todo extremismo ou toda perda da medida é má. E nese sentido, Gandhi perdía a medida. A perdía totalmente, porque se entusiasmaba totalmente con unha idea e levaba esa idea até o fin do mundo, para él e para os outros. E iso tamén ten os seus riscos, ¿no? Mas él estaba convencido do que facía. Ben, o Artha. Nos vamos ao seguinte ideal. O seguinte ideal sería, depois de estar un número de anos no mundo, de ter, como diz a tradición indiana, ter un fillo
escribir un libro y plantar un árbol. Eso resume un poco, en cierto modo, o Arta, o período Arta, de ideal Arta indiano. Él, como Arta, se implicó totalmente en los trabajos de abogado que fez en Sudáfrica, mas con una profesionalidad elevada a o limite. O sea, cuando él focaba até o tuétano das coisas. E conseguiu muitos casos facer justiça, non já conseguir a victoria como abogado, mas conseguir a justiça, porque ele quería a justiça como abogado, non a victoria por tácticas un pouco suyas. Mas ahí él se entregó a su obra de voluntariado y de ayuda al próximo y prácticamente tuvo que dejar de trabajar para él, y él no quería de ninguna manera que pagasen, o sea, que los actos de voluntariado que él hacía y que vivía totalmente consagrado, mas él no quería que ni una moneda fuese para a su vida personal. Entonces él consiguió hacer usado de ser cada vez más austero, más austero, más austero, más austero, hasta prácticamente, vamos, vivir doar prácticamente. O siguiente ideal é un ideal que acompañou a Gandhi desde que tomou conciencia da súa natureza espiritual de forma definitiva, que é o ideal de moksha. Moksha é libertação. O grande ideal de Gandhi, e o diz no prólogo do seu libro, que escribió con 56 anos, máis ou menos, o ideal de Gandhi era a libertação. Ele dicía, quero a estancia na vida é un proceso de libertação, de purificação. E a purificação fácese seguindo a voz interior. Ele era contrario totalmente a seguir os credos das religiões porque sí. De facto, hubo muchas que o cortellaron. Mas él tenía que encontrar a solución dentro de su alma como principios que surgían dentro de ella. Él siguió mucho o teosofismo, él fue teósofo. Neste libro non diz que sea teósofo, mas nunha entrevista que fixeron en 1926 os teósofos de América que foron a entrevistar a ele e dixeron, mas você foi teósofo? E ele disse, sí, eu fui teósofo. O sea, ainda que aquí non diz que sella na súa biografía, ele foi teósofo e de facto, ele, cando foi a África do Sul, unha das missões era introducir a sociedade teosófica nese país. E ele o diz na entrevista. Dice, eu esteve con o Mayor Peacock para tentar introducir a sociedade teosófica aos seus ideais e a institución, non só os ideais, en África do Sul. E, de facto, ele viviu con teósofos durante prácticamente toda a súa juventude. E todas as obras recomendadas pelos teósofos foron as que realmente o conmoveron profundamente e despertaron a súa espiritualidade, esa realidade. E o reencontraron, o fixeron reencontrarse con a India, con os ideais da India antiga. Porque él cuando salió de India no gustaba nada de todo folclore, de todas esas prohibiciones y de toda parafernalia, de todas esas contradicciones que había en las 1000 religiones y con muchos elementos contradictorios. Mas cuando se puso en contacto con Blavatsky, porque él tuvo un encuentro con Blavatsky en Londres, Blavatsky, e ele propio recoñece nas súas memorias, foi quien Blavatsky e depois os libros da teosofía o que permitieron que encontrase as joias e os tesoros que estaban detrás de toda esa aparente parafernalia e que no hinduismo había tesoros maravillosos de sutileza, de filosofía, de literatura para a alma. E de facto, ele, entre as religións, a que escolleu quasi como máis próxima ao seu pensamento, ainda que el propio fez quasi religiada a súa vida, era o hinduismo. E, en concreto, o libro que foi vital para a súa vida foi o Bhagavad Gita. O Bhagavad Gita foi o grande libro da súa vida. O coñeceu na teosófica, porque o pai gostaba moito, mas ele non tiña lido, e cando foi a Inglaterra o leyó na tradución de Edwin Arnold, que está escrito como poema, de Song Celestial. Edwin Arnold fue el mismo autor que escribió este libro maravilloso que Luz da Asia y que era otro de los libros preferidos de Gandhi, y a partir de ahí fue un libro que aprendió de cor y que después el propio fez una traducción creo que desde o sánscrito. O sea, o libro da súa vida era realmente o Bhagavad Gita. Y os libros que conmoveron profundamente fue un libro de Ruskin, John Ruskin, un dos grandes ideólogos de Inglaterra de aquella época, a famosa obra das 7 lámpadas da arquitectura, mas ele escribiu o Sésamo e Lirios,
mas él escribió cientos de libros, muchos eran conferencias, y fue un ideólogo que alimentó a muchísimas almas nobres de principios del século XX. Entonces, un dos libros, no lembro el título, fue de John Ruskin, fue quien lo dejó completamente conmovido, y un libro de Tolstói, que es el libro de la religión interior, de encontrar a Deus en ti propio, que el verdadero cristianismo es seguir a moral del alma. Después él va a establecer relación epistolar con Tolstói, y él va a pedir licencia para editar un libro que era una carta de Tolstói a otro indiano sobre que era mejor, en vez de luchar violentamente contra los ingleses, era mejor desenvolver o amor, que a través del amor se cura o odio. O sea, que el odio no cura odio, o odio alimenta o odio, ¿no? La sangre se alimenta de sangre, es necesario el amor para calmar ese furor, ¿no? de que genera violencia. Bien, entonces, desde esa perspectiva, prácticamente desde su despertar espiritual, o que le quiere moksha, libertación. O sea, estar face a face con la luz divina, con la verdad suprema, mas entende que esa libertación solo es posible siguiendo a voz de su alma, y entende que o que dice a su voz interior es servir a los otros. O sea, para él la religión era o servicio a los otros. Y ainda que él tuvo muchas discusiones de tipo teológico, con muchas religiones, con muchos autores, vitalmente a su religión era o servicio a los otros, o servicio ao país, porque para él a verdade, o país, os pobres, era todo o mesmo. De facto, no inicio era o servicio ao Imperio Británico, porque él consideraba que a India estaba dentro do Imperio Británico e servir a India era servir ao Imperio Británico. Só cuando o Imperio Británico mostró una conducta atroz y una serie de leyes claramente y decididamente injustas y una serie de acciones vergonzosas para el alma, él escribió un texto lindísimo donde dice: no podemos permanecer más unidos al Imperio Británico porque no podemos ser cómplices de todas sus monstruosidades morales. Cuando él decide cortar, y cortar a través de la no violencia, a través de la desobediencia civil, ¿no? A través del boicot, no fondo, hace un boicot que fue un boicot que se extendió por millones de personas, fue el inicio de independencia de India. Mas todo lo que él fez na política, él le dice, nació da procura interna. O sea, da procura de conocer o sentido profundo da vida, as verdades íntimas, y a forza que le tiña para toda a súa ação política, tal y como diría Platón, toda esa forza da súa conducta no mundo para os outros, consagrado completamente como vanaprasta, aquel que decide no pensar nunca más en él, ni en sus intereses, ni en sus beneficios, y pensar solo nosotros. Y otros dos ideales y otros dos votos, ¿no? de la India antigua, el rejeitar todo tipo de preocupación mundana, de cualquier tipo, eso o llevó a una mística cuya asao en la sociedad viña de una vivencia interna. Y él siempre dice que toda su fuerza espiritual veio do resultado das súas reflexiones, das súas vivencias, dos libros que leyó y de toda su vida interior que despertaron en él. O sea, eso de modelar a sociedad sin modelarse a sí propio, eso no funciona. O sea, la única forma de dar luz al mundo es primero abrir las fontes de ti mismo. Y la única forma de mudar al mundo es mudarte primero tú mismo, ¿no? Y él, en cierto modo, fue un ejemplo de eso, ¿no? Bien, estas ideas resumen un poco toda a sao da vida deste genio, desta personaxe, o su carácter tan especial a luces y sombras, es muy difícil, por veces hay elementos que son difíciles de comprender. Por ejemplo, por no tratar a sus fillos y a su mujer diferentes das mujeres y los fillos y de todos los que dependían de él no daba ni un privilegio a sus fillos con respecto a los fillos de los otros. Y ni un privilegio a su mujer con respecto a ayuda que se hacía a todo el mundo. Y estando en Sudáfrica, en una ocasión recibió presentes algunos de ellos caros, en oro, en joyas, de indianos, porque estaban tan encantados con su labor jurídica na protestar los derechos de los ciudadanos indianos, que ofrecieron presentes a él para que él hiciese a su mujer, que era normal en estos casos. Y él, después de estar una noche entera de reflexiones, faló con la mujer
y dices, no podemos aceptar estas presentes, estas joyas, no podemos aceptar. No porque todo esto es feito por una obra de asao social, voluntaria, benéfica, y no posso obtener un beneficio que no sea para vosotros. Y tuve un problema con la mujer porque la mujer decía, yo entiendo por mí, mas y a miña cuñada y os tus fillos no van a... Y yo decía, yo no puedo tratar de forma diferente a los mis fillos dos fillos dos otros. Es un voto que fez, claro, esos votos para aquel que vive vida familiar, tornan a vida puede ser a vida muy dura y puede ser casi como un egoísmo, o para la gente que sufre puede ser un grande egoísmo. Y ahí hay elementos, pues, que llegaron un poco a lenda negra de Gandhi. Mas, en todo caso, o que para mí é unha verdade certa, ainda que eu teño tamén a miña luz e sombras na comprensao desta personaxe, mas o que é evidente, completamente evidente, é que ele foi unha encarnación histórica. O sea, a historia ten os seus eleitos, os dígitos con o cual a historia se executa. E estas persoas, segundo explicaba o fundador de Nova Acrópole, son escollidas pela propia historia generalmente cuando se abandonaron a sí propios, cuando dijeron no quiero absolutamente nada para mí, nada, como o ideal dos templarios, ¿no? Decían nada más para mí, Señor, sino para a gloria de tu nome. O sea, aqueles que son capaces de renunciar totalmente a súa vontade, eses, por veces, son como pararrayos da historia, se converten nos executores, nos dígitos da historia e canalizan todas as forzas que están presentes na alma da historia, do manasao, de un pobo, porque ya non son portadores de sí propios, ni das súas propias experiencias só. É como se fosen canalizadores do karma de unha nasao, do karma de unha raza, o karma non sei, de unha idea, e nese momento eles son realmente como se fose alguén que está conducindo un rayo, o sea, como un cabo eléctrico que conduce un rayo. E o que é indubitável é que ele tiña un carisma, un magnetismo e unha capacidade de mover as multidões e ao mesmo tempo un amor pela gente e un sentido de compaixao e un sentido de respeto por todos que juntos era unha auténtica forza histórica. O sea, él foi unha auténtica forza histórica. A historia de Gandhi é a historia de un yogi lutando sozinho contra o Imperio Británico. O sea, como imperio, imaginen, o Imperio Británico con todas as súas armas, os seus exércitos disciplinados, as súas colonias, todo o seu poder, todo, e toda a súa influencia na sociedade indiana metida até o tuétano dos osos da sociedade indiana, e aí el sozinho, como un yogi, dicendo, eu teño arrasado, e como teño arrasado, vocês non van a poder contra mí. E é verdadeiramente eso. O sea, é un yogi que é capaz de desafiar ao Imperio Británico. E o consiguió, porque él foi a causa determinante, non só pela súa participación como abogado na elaboración dos estatutos da Constitución e desde o Congreso Indiano, mas él foi realmente a forza desencadenante. Hubo moita máis gente, mas él era a punta de lanza de toda unha forza histórica. Él foi unha encarnación histórica. E penso que se temos que facer un homenaxe a él, non só como filósofo, non só como aquele que procurou a verdade, que fez moitos experimentos, por veces moito raros con a verdade, mas creo que si temos que rendir un homenaxe é a ele como unha forza histórica e como unha encarnación histórica. Muito obrigado.